Benvidos de novo ao noso festival. Temos a intención de seguir pasando ben e poñendo a proba as nosas habilidades. Antes de comezar, recordarvos que as actuacións van a ser gravadas para despois colgalas na nosa páxina web. Faremos tamén moitas fotos para incluílas na galería e nas redes sociais, para que as familias poidan acceder a elas de xeito doado. Agora imos a seguir cos premios do mes da ciencia. O primeiro premio imos dar ao mellor experimento de primaria. Antón Escobar e Xián Touriño, de quinto B. Imos ver o experimento. Moi boas a todos. Aquí están Xián Touriño e Antón Escobar. Hoxe imos vos ensinar como medir a vosa capacidade pulmonar. Vale, necesitamos un capacho cheo de agua grande, un tubo así de largo, máis largo, unha garrafa de agua, un medidor e unha botella. Vale. O tubo e o capacho imos usar. Primeiro, vamos a deixar a garrafa e esta botella é de medio litro. Entón, imos echar esta botella poniendo en medidas. Ahí tenemos que repetir esto hasta que la botella sea más o menos permanente para marcar las medidas. Ahora, medimos, ponemos una marca aquí. Por aquí, ¿vale? Tenemos que encher este capacho más o menos por aquí. Vale. Ahora tenemos que tapar a garrafa con hielo, taparla y meterla dentro da cousa. Como comprobades, a auga non cae. Agora hai que meter o tubo por aquí debaixo. Vale? Está dentro. Está mete un pouco máis por si acaso. A ver, vamos. Vas, si has 666. 1, 2 e 3. A súa capacidade pulmonar é de 2,5. Vale, un troco para tirar a botella sin complicación. Vale, vou a sobre por aquí e como comprobes, a auga vai seguir correndo, pero ten que estar máis abaixo do capacho. Vale, 1, 2, 3. A ver, como agora isto vai se echar porque se o tubo está cheo de auga e isto está dentro da auga e non colle nada de aire, vai abrir a auga, pero ten que estar máis abaixo. Se agora, se algo o saca, entrará aire e isto xa non botará auga. Xa, vites como cando quitou, deixa de botar auga. Agora entón vai medir a súa capacidade pulmonar, igual que o fixo Xián. 1, 2, 3. Capacidade pulmonar, se o poñemos recto, é de uns 3,1 litros. Foi o experimento de como medir a vosa capacidade pulmonar. Esperemos que vos gustara. Probadelo na casa.
segundo de ESO. Ola a todos. Neste vídeo vamos a facer un experimento que se chama como catar un cubiño de xeo. Neste experimento precisamos un fío, unhas tesoiras para cortar o fío, un cubiño de xeo, unha pizca de sal e un vaso cheo de auga. Comezamos. Cortamos o trociño de fío. Insertamos o cubiño de xeo dentro do vaso de auga e intentamos pescalo. Vemos que é complicado, non si? Pois entonces, para poder pescalo, poñemos o fío encima do xeo. Botámoslle unha pizquiña de sal, esperamos un pouquiño e vemos que así facilmente podemos cazar o cubiño de xeo. Primeiro premio, mellor fotografía de ESO. Ángela Constenla Calvo, primeiro de ESO. Primeiro premio, mellor fotografía e texto de ESO. José Ferrero Liñeira, de segundo de ESO. Primeiro premio, cartel. Alejandro Dono Pérez, de cuarto de ESO. Está enfermo, entón vai non recoller a súa titora. A ver, hola, imos facer unha... Antes de continuar coas diferentes actuacións dos seguintes cursos, unha brevísima entrega dos diplomas que conseguiu o grupo de primeiro da ESO no concurso de telearqueoloxía, que, como sabedes, levou un premio na Deputación de Pontevedra. Entón, vamos ir chamando, que vayan pasando, entregamos o diploma e damosles un aplauso tamén. Veña, Blanca Martínez Campos. Alexandre Rey. Ana Rodríguez Brea. Efrán Carmen Aboy
Ángela Constenla Calvo, A palabra facho significa en galego antorcha e o termo Lucía Couso Hermida, Roy Fandiño Maqueira, Roy Fandiño, Mohamed Lakbat, Carlos Raúl Amado Sampaio, Luca Barreiro Infanzón, Nicolás Blanco López, Hugo Campos Fernández, Martín Cortés Camiña, Non sabe o que é un castro. León Domínguez Fernández, Víctor Manuel Iglesias Rodríguez, Ángela Lago Fuentes, Lara López Reboredo, Jorge Rey Vieites, Ángel Sabarís Amado, Sara Iglesias López, Sara Sabir, e por último Hortensia Fernández Torre, que foi a profesora que fixo todo. Este foi o vídeo gañador. E ademais, os cultivos estaban na ladeira, xa que a terra era máis fértil, mentras que no alto case todo era pedra, a cal aproveitar para facer as casas. Por que é tan importante para vos este castro? Pois mira, en 2001 os veciños xuntáronse para impedir que pasasen por aquí os conductos do gas e a partir de entón comezouse a recuperar. Carmelius XIV estaba realmente intrigada con Castrolandín. A nosa compañera Sara levou a coñecer as partes máis representativas do castro. Hola, Mohamed. Esta é a miña amiga Carmelius XIV. Esta parte tan alta que é? Esta parte tan alta é a muralla e o parapeto. E serven para protexerse dos ataques de outros poboados ou enemigos. E se vos fixades, ao redor ten un foxo para complicar o acceso a Castrolandín. A curiosidade de Carmelius XIV era insaciable, non paraba de facer preguntas. Entre todos, intentamos que chegase a comprender mellor este lugar. Está claro que era un poboado, pero... tiña rei? Non exactamente. En moitos casos había un xefe ou líder destacado que pertencía a unha aristocracia guerreira. En xeral, podíamos dicir que había poucas diferenzas entre eles. Sí, pero eran as mulleres as que mandaban das terras. Que común? Para explicarte iso, imos te levar á Fundación Terra Termarum, onde podrás atender moito mellor ao seu modo de vida. A Fundación Terra Termarum foi creada polos veciños de Curtis para proteger e conservar o castro. Hoxe en día, adícase a investigar e difundir a cultura castrexa. Carmelius XIV, antes en Castrolandín preguntáxonos como se alimentaba. Aquí, nas illas como estas, asábamos os alimentos. Como por exemplo, coellos, corzos e xabarís que cazaban, e cabras, ovellas, porcos e vacas que criaban. E tamén pescaban peces no río Calle. Para cociñar, asaban os alimentos en leñas de vaca. Tamén almacenaban os produtos en grandes horas. Ademais, cultivaban cereais que moían en moinhos como este e facían pan de lámbiras. Uy, qué interesante. Pero, ¿cómo se vestían? Ao principio, vestíanse con peles de animais, pero ao longo dos anos, a súa vestimenta foi evolucionando. Fabricaban as súas roupas de la e máis adiante de lino, que tecían en teares como estas. Uy! Acábase o tempo aquí. Teño que volver a miña nave. Gracias por enseñarme o vosso castro. Adeus. Adeus.
galego Antorcha e o termo do non unha palabra de posible de existencia que significa o monte de Pacho é un parece de Renal, chamada Escalabela, a escasa distancia do punto máis occidental da península de Ibérica. O seu emplazamento xeográfico e estratégico fixo que dende remotos tempos este lle poblado por varios civilizacións.